nos dan tantos rollos para poder sacar un permiso de festa. Hai 2, 3, 4 anos a Xunta, por exixencias da lei, reforzou o que son as exixencias para celebrar as festas. Complicoulle a vida toda, complicoulle con razón, pero a min cóstame que todas as comisións de festas complicouselles moitísimo a vida para poder tramitar os permisos e en principio hai unha exixencia que é autonómica que nós temos que cumplir, que non nos podemos saltar. No xaneiro de 2016, no pleno, aprobouse por unanimidade a realización de solicitarlle á Deputación da Coruña un paso peonil desde o Carmen de Abaixo hasta a parroquia. Creo que se lle damos un impulso, antes de que terminemos a legislatura, se lle damos un impulso entre todos, neste caso sinceramente, son bastante optimista con que o poidamos, a lo menos, ter todo en marcha para que vayan arrancando. Reclamamos un paso peatóns aí onde está en frente aos 25, que temos unha marquesina e non hai paso peatóns. Os pasos peatóns colocáronse en zonas peligrosas. Eu creo que o mellor é que podamos ter unha reunión na que nos expliquedes claramente cales son os puntos nos que entendedes que hai que mellorar a seguridade viaria para que nos fagamos ese traballo de intermediación ca Xunta e poder exixir a postura do Concello, pero antes tendo moi clara cal é a vosa petición.